Pois muchísima emoción, un orgullo, porque está representando pois, unha tradición que despois pois, que tamén está representando o pueblo e o concello e é o personaje máis importante de todo o Entrudio na zona. Fátima, ¿dónde estamos y quién eres? Estamos en el concello de Vilariño de Conso. Yo soy un boteiro. Contame qué significa para ti vestir o traxe de boteiro. Vestir para mí de boteiro es un grande orgullo, ya que es o representante do Fulión, porque ya que va diante, abriendo yo paso o Fulión, que ven detrás. Contame un pouco cal é a dinámica que sigue ou cales son os movimentos ou cal é a relación do boteiro cos veciños. A relación, pois, o boteiro e a xente cando está vendo o Fulión, pois se está o paso cerrado para que vai o Fulión e aparta a xente, pero dunha forma cordial, non dunha forma bruta. Entonces, o trato é bon. Achegadevos aos pueblos onde xa casi non quedan veciños sí, para vamos saludar, a, contame vamos un pouco a todos eso. Os, bueno, intentamos ir a todos os pueblos do concello. Os fines de semana, pois un día imos a un pueblo, outro imos a un ou dous, depende se están cerca ou lexos, pois intentamos ir a todos os pueblos do concello. Emocionante todo eso. Sí, é moi emocionante, porque é a mellor época do ano, disfrútase moito porque relacionase un con todos os a xente dos pueblos e a xente dos pueblos pois é unha ilusión tremenda para todos. Desde cando estás vestindo ti o traxe de boteiro e por que o vistes? Pois eu hai 8 anos que me visto de boteira. É un sentimento que non se pode describir porque como que che ferve a sangre. Desde o Día de Reis ou así xa estás pensando no Entroido. Bueno, pensar no Entroido pensase todo o ano, pero é increíble. O traxe, fálame do traxe. O traxe, este é o traxe do boteiro de Castiñeira, porque aquí no concello de Vilariño de Conso cada pueblo ten o seu boteiro. A máscara de cada pueblo é distinta. Os adornos da pantalla, os de Castiñeira son así, os de Vilariño teñen flores de papel de pinocho, cada pueblo ten o seu. E o de Castiñeira está representado por o pantalón de liño, que tamén é o único pueblo do concello que ten o pantalón de liño. Os outros son todos pantalóns de raso. Espois a camisa está feita de lazos fruncidos, a corbata. Cantas esquilas levades no cinto? Normalmente entre 10 e 12. Depende da persona, pero normalmente son 12. E tamén varía o tamaño, dependendo sí, claro, de cando ides medrando. Sí, claro. Cando son máis pequenos, levanse menos, xa que pesan bastante. E logo, cando son máis maior, levanse máis. Sí. Hai tradición? O boteiro ten relevo xeracional? Sí, moito. Hai moitos pequeniños que xa van vestidos de boteiro, que lle faen os traxes e van sempre cando poden, sí. De feito, hai 4 ou 5 rapaces que xa van de boteiro desde pequenos. Ides ligados ao Fulión? Ides sempre xuntos? Sempre.
É unha cousa que se vive desde que se nace, porque xa levan os nenos pequeniños de meses a velo, a vivilo no pueblo. Non sale en ninguna outra época do ano, solo no Entroido. Sí. Hai algún tipo de rivalidade entre os diferentes boteiros da zona? No, non suele haber. De feito, participades nos diferentes desfiles, sí, non? Sí, de feito, cando é o sábado aquí, os de Viana veñen, os de Tribes veñen, cando é o día, o domingo en Viana imos nós, e despois, así sempre, o martes faino en Manzaneda e tamén imos. Sí, sí. Quén se encarga de facer o traxe? Este fixo-me a miña nai, ya careta, meu pai. Pero se non hai que nos fan, hai costureiras que sí que o fain, que os fan. Valen moitos cartos, porque parece poucos lazos, pero leva moitos metros de lazo. É increíble, parece que eso, pero son moitos metros e metros de lazos. A careta de que está feita? A careta, esta está de cartón pedra, e despois, isto normalmente é de tablilla, de madeira, pero esta está feita de fibra de vidrio. E logo, os adornos, esta leva cintas de papel, e logo cintas de flecos e purpurina desta. É pintada a mau. Hai algún elemento que teña careta que teña que ter sí ou sí? Por exemplo, o bigote. Sí, claro. É identificativo. O bigote nas caretas do concello son importantes. É o que identifica. Despois, as caretas do Val, que dos pueblos do Val de Conso, Sabuguido, Entrecins e Alleses, en vez de levar o que é o contorno pintado, levan de pel de cabra e de cabrito. É de pelo, non é pintado. Hai outro elemento que identifica o boteiro de Vilariño que non é a careta, que é? Esta é a monca, que é a que a retira a xente cando hai o fulión para poder facerlle espacio, porque hai veces que cos palitroques podes llegar a xente ou darlle para atrás ou así, entonces a retiras a xente para poder darlle paso ao fulión. O primeiro que te vistes cando pos o traxe que é? A camisa de por dentro da camisa dos lazos. O cuello da camisa de lazos quítaselle para que non haxa calabar tan a menuda, senón poden distinguir os lazos e mancharse. Vale. E despois o pantalón. E logo, normalmente, métense uns tirantes para que non caigan o pantalón case esquilas, e despois a camisa de lazos. Agora vai... Despois van as leves. A primeira vez que vistes o boteiro, que é o que sintes? Pois muchísima emoción, un orgullo, porque está representando pois, unha tradición, que despois pois, que tamén está representando o pueblo e o concello e o personaje máis importante de todo o Entroido na zona.